O resumo que fai o PSDG das contas da Xunta para o 2023 deixa dúas conclusións. Segundo din, son os orzamentos pouco fiables e con ausencias destacadas para a comarca do Salnés. Vemos que hai pouca fiabilidade no que se propón, que as ausencias son moito máis notorias que as presencias e que dá a sensación novamente que o Partido Popular tenlle unha rabia que non entendemos a esta comarca. O primeiro que critican os socialistas é que algúns dos investimentos que anunciou o goberno galego na realidade non aparecen en ningures. Partidas, por exemplo, para a sanidade con exemplos concretos. Non está o Centro de Saúde de Vilagarcía, non está o Centro de Saúde de Meis e non existe ningunha mención numérica a posibilidade de que exista un inicio para un novo proxecto do Centro de Saúde do Grove tan necesario ou incluso para o de Caldas. Non existen esas mencións e, por tanto, quen diga que existen nominalizadas no orzamento ten dúas opcións, ou recoñecer que mentiu, que se equivocou, vamos a ser benévolos, ou citar en que volume, páxina e cal é o código da partida. Tamén din pouco investimento en educación con ausencias destacadas. Non aparece nada para o centro de Dena, que durante anos se reivindicou, e non aparece nada para o CEIP de Carril, que nestes días, ademais, está sendo noticia por problemas que a Xunta ten competencia de resolver e que non resolve. Era o momento adecuado para aparecer e non aparece. E salientan problemas de fiabilidade en varias partidas que, segundo indican, se veñen repetindo ano tras ano sen que se cumpra, como é o caso da variante de Alba, a ampliación da lonxa do Grove ou a de Tragove. En Tragove anúncianse 600.000 euros para a ampliación da lonxa de Tragove. Unha obra que estaría ben, que conta coa demanda de hai anos da Alcaldía de Cambados e do sector, pero que o ano pasado tamén se anunciou polo mesmo valor, 600.000 euros. E este ano volves a anunciar. Esa obra de Tragove ten a validez de quen a afirma, pero logo non a cumple. Celebran anuncios como a mellora do saneamento da ría, agardando que se cumpra, e lamentan tamén que o goberno galego contemple investimentos en polígonos de outras comarcas da provincia, pero non a do Salnés. Anuncian ademais emendas no Parlamento para tentar que algunhas das ausencias que botan en falta no presuposto se inclúan, aínda que recoñecen ter poucas esperanzas de que se acaben incorporando ás contas.